pouco da poboación nativa de Ordes, que o 42%, vamos, a maioría da poboación que se dedica ao sector primario. En Ordes destaca o sector textil, porque ademais hai Ordes tamén é moi conocido por carne de textil, de calzada, de roupa. Está ali a sede de Viriato, a fábrica. Nada, Que é Viriato? Viriato é unha fábrica de roupa que é moi conocida. Teño ali a sede, que ainda agora está ampliando o edifício. Que máis? Vale, a historia de Ordes, que aquí... Miguel, tens que mirar para a cámara tamén, É que hai tantas letras. Vale, é que aquí está bastante difícil porque hai moitas letras. Para andar resumindo. É que aquí non foi gráfico. Paso o seguinte, xa, senón... É que pasa o seguinte, porque aquí hai tantas cousas que non sei fazer. Bueno, eso era datos. Agora vamos mirar os datos administrativos. Aquí fala do alcalde, que o nome do alcalde é... Bueno. O alcalde que chama Guilherme, é que eu non son de Ordes só. Eu son de Cerceda. Os alcaldes chamam-se Reis, pertenece ao partido político Puxo, non sei se que significa. Unión por Ordes, diz que significa. Leva un ano no poder, ou seja, fai pouco que se vive aquí. Nada, aquí temos postos os diferentes responsáveis do Concello, de cada sección e tal, con o teléfono, o nome. Vamos pasar ao seguinte curso. Moi ben, venga. A datos demográficos, sociais e económicos. A ver un pouco. Aquí pon que en Ordes que houve moita inmigración.